Bueno, estamos todos, menos dos, estamos todos. Vale. Hai que avisar, Manuel creo que estaba pendiente, sí, xa de... Que hora é? Bueno, buenos días a todos. Benvidos a esta nova sesión plenaria, en este caso con carácter extraordinario urxente, na que temos 5 puntos na orde do día. Hoxe temos o primeiro, ao ser unha sesión extraordinaria urxente, temos que ratificar a urxencia. O outro día acordamos facer hoxe o pleno por distintos motivos, estábamos todos de acordo, entón ratificar a urxencia. Estamos de acordo coa ratificación da urxencia, entón votamos a favor. Votos a favor, se aproba por unanimidade. Luís non pode votar. Non pode votar hasta ahora. Sí. Agora vamos ao segundo punto, que é a toma de posesión do concelleiro Luís Puente Ramos. Entón, vou dar lectura. Logo de ver o escrito presentado por don Ángel Abella Lorenzo con rexistro de entrada número 2025-999-0000-1052 o día 22 de abril de 2025, no que formaliza a renuncia voluntaria ao cargo de concelleiro que ocupaba neste concello dende o 17 de xuño de 2023, tras as correspondentes eleccións, tomouse coñecemento polo pleno da mencionada renuncia. Logo de ver a renuncia anticipada de don Luís Julián Vázquez e do resto de componentes da lista, hasta o chegar ao número terceiro, creo que estabas de terceiro suplente, solicitouse a Xunta Electoral a remisión da credencial de don Luís Puente Ramos, aquí presente, seguinte, en este caso era o terceiro da lista do Partido Popular, da lista de suplentes do Partido Popular. Entón, o pasado 8 de xullo de 2025 recibeuse na Secretaría Municipal a credencial solicitada da Xunta Electoral. Con data 15 de xullo, o Secretario Central Municipal entregou a don Luís Puente Ramos a credencial de concelleiro do Concello de Miño, que a manda a Xunta Electoral, que xa xa entregar. Bueno, pois procedeuse a comprobar que se presentou a credencial acreditativa da personalidade do concelleiro electo. Despois de comprobar que se presentaron as declaracións a que se refire o artigo 75.7 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, que fixeches unhas declaracións que tes aquí. Bueno, pois eu teñoche que preguntar, Luís, si manifestas neste momento a concurrencia de algunha causa de incompatibilidade sobrevida con posterioridade á túa declaración. Non. É dicir, si desde que firmaches isto non hai ninguna causa de incompatibilidade. Non. Vale. Entón, a continuación, vas a proceder aquí a prometer ou xurar o cargo. ¿Queredes alguna foto o algo? ¿Queredes sacar? Sí, vale. No, xa saca. Ahora saca. Juro por mi conciencia y honor cumplir... perdón. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente la obligación del cargo de concejal del Ayuntamiento, con lealtad al Rey y hacer guardar la Constitución como fundamento del Estado. Fundamental del Estado. Pues enhorabuena. Gracias. Benvido. Bienvenido, Luis. Bueno, pois eu, despois de que te sentes, bueno, pois en nome de toda a corporación, quería che dar a benvida a esta corporación, a este equipo de persoas que entre erros, entre acertos, entre todos, pois estamos intentando traballar polo Concello de Miño, que é para o que os veciños de Miño nos puxeron aquí. No teu caso, pois, me alegro moito máis porque, bueno, eu te coñezo, teño moi boas referencias de ti bueno, tamén pois, tivemos moitas conversas en moitos procesos electorais e creo que eres unha persona que vas a aportar tranquilidade, vas a aportar coñecementos e creo que aportas boa vontade, que é o que se necesita principalmente para traballar polo povo, non?
Está claro que nadie de nós está exento de cometer erros, nin de cometer acertos, pero hasta o de agora, con unha debate en todos os plenos, teño que agradecer e recoñecer que sempre foron debates tranquilos, nunca se faltou o respeto, nin se faltou a condición de cada quen. Cada quen, lóxicamente, representa unhas siglas, representa unha ideoloxía, pero, ante todo, somos veciños e, ante todo, eu creo que o que temos sempre é que manter o respeto persoal entre todos nós. Eu creo que no teu caso, vamos, o digo porque históricamente é así, e creo que a partir de agora vai a seguir sendo así, e bueno, pues, doucha benvida, aquí no Concello eres un membro máis da corporación e polo tanto é a túa casa igual que a dos demais, e calquer cousa que necesites, pues aquí nos tes, os que estamos aquí habitualmente, os que están máis habitualmente, aquí nos tedes todos, como dixen sempre, a vosa disposición e tal. E logo, pues, calquer outra cuestión, lóxicamente, en moitas cousas non vamos a estar de acordo, pero bueno, deso se trata, de que cada un aporte a súa mellor coñecemento para intentar mellorar as cousas. Benvido, agora, a partir de agora, temos xa os puntos ordinarios que tiñamos previstos, e agora xa así xa podes votar como concelleiro. Bueno, non sei se queres comentar algo. Ya está. Primero, darle las gracias a todos por acogerme. Y espero trabajar por este pueblo que desde que llegué siempre me ha ayudado y espero trabajar lo mejor posible. Vale. Pues muy bien, gracias. Así vai a ser, xa verás. Vale. Bueno, entón agora pasamos, unha vez tomado posesión de don Luís Puente Ramos, pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior, sesión extraordinaria urxente, do 12 de xuño de 2025. Algúnha observación, algún comentario? Non. Entón, votamos votos a favor. Entón, se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é a fixación dos festivos locais do 2026. Dou lectura, sabes que unha das primeiras decisións é declarar festivos, o sea que empezamos ben, non? Co obxecto de determinar os 2 días de cada ano natural que neste Concello teñen carácter de festas locais por tradición propia para o ano 2026, segundo establecen os artigos 37.2 do Estatuto dos Traballadores e o 46 do Real Decreto 2001/83 do 28 de xullo, esta alcaldía propoñe ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, fixar como días festivos locais do Concello de Miño para o ano 2026 o 17 de febreiro 2026, que é martes de Entroido, e o 29 de xuño 2026, que é San Pedro. Segundo, dar traslado deste acordo ao Departamento Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Galicia. Algún comentario, algunha observación? Bueno, votos a favor, entón. Entón, apróbase tamén por unanimidade. E pasamos ao punto quinto, que é a aprobación definitiva das tarifas de aplicación aos servicios urbanos de taxi. O Concello de Miño, na sesión ordinaria do Pleno 19 de decembro de 2024, acordou a aprobación inicial das tarifas de aplicación aos servicios urbanos de taxi. O pasado 3 de xaneiro de 2025 publicouse no Boletín Oficial da Provincia o anuncio de exposición pública de conformidade co establecido no artigo 49 da Lei 7/85 de bases de réxime local. O expediente quedou sometido a información pública e audiencia aos interesados polo prazo de 30 días hábiles. Con data 20 de febreiro de 2025, o secretario accidental municipal emiteu un certificado no que indica que, revisado o rexistro de entrada do Concello de Miño, do 3 de xaneiro ao 17 de febreiro de 2025 faise constar que, salvo erro ou omisión, non se presentaron alegacións ao expediente. Con data 26 de febreiro de 2025 remítese oficio da Alcaldía solicitando á Dirección Xeral de Comercio e Consumo da Xunta de Galicia que emita informe e autorización das tarifas de aplicación aos servicios urbanos de taxi. Con data 26 de xuño de 2025, o rexistro de entrada o número que ten de rexistro de entrada, a Dirección Xeral de Comercio e Consumo remite resolución autorizando a aplicación das tarifas máximas para o transporte urbano en autotaxi para o Concello de Miño. Esta alcaldía propón ao Pleno Municipal, logo do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais, o seguinte acordo. Primeiro, aprobar definitivamente as tarifas de aplicación aos servicios urbanos de taxi, segundo se detalla a continuación. A tarifa diurna aplicable en días laborais de 6 a 22 horas sería percepción mínima, inclúe un percorrido de 1.700 metros ou tempo equivalente de 3,95 euros, precio IVA incluído. Kilómetro percorrido 1,15, hora de espera 16 euros.
No caso de tarifas nocturnas festivos, aplicable en días laborais de 22 a 6 horas, é dicir, desde as 10 da noite ás 6 horas da mañán, sábados, domingos, festivos, 24 e 31 de decembro, ás 24 horas. Percepción mínima inclúe un percorrido de 1.500 metros, o tempo equivalente, 4,80 euros, IVA incluído. Kilómetro percorrido, 1,35, e hora de espera, 21 euros. Suplementos, ocupación de maleteiro, excepto cadeiras de persoas con mobilidade reducida, os usuarios terán dereito ao transporte gratuito no maleteiro de un bulto de equipaxe ou pertenza por cada pasaxeiro transportado. Sería 1 euro o suplemento. O traslado de cans e gatos, excepto cans guías, sería un suplemento de 1,15. No caso de cans guías, sería gratuito. Suplemento especial en Noite Boa e Noite Bella, que se aplicará o día 24 de decembro, desde as 10 da noite ata as 8 da mañán do día 25 de decembro, e o 31 de decembro, desde as 10 da noite ata as 10 horas do día 1 de xaneiro. O suplemento sería de 3 euros. Segundo, publicar o texto íntegro do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica do Concello de Miño. Algún comentario? Observación? Votamos entón. Votos a favor? Bueno, pois entón se aproba por unanimidade. Bueno, pois aprobados os puntos todos, ademais por unanimidade, pois levantamos a sesión. Bueno, Luís, noraboa, ves que empezamos con unanimidade. Aunque parezca que non, casi todos, a gran maioría son puntos de unanimidade. O sea que... Aquí non hai discusión.